vai polo gran Chicho Ibáñez que hoxe nos deixou. Oye, que casualmente, querido Marco Foxo, que ven presentar disco, a saga Foxo aí continúa, cando teu pai, Xosé Luis Foxo, leva a Toxos e Sextas a 1, 2, 3, aí é a primeira vez que vai a televisión e Chicho Ibáñez Serrador, o que en realidad hoxe é a banda de gaitas da Diputación de Ourense era Toxos e Sextas, non? Sí. Chicho creo que foi o que se encargou desta xestión. Posiblemente a primeira vez que sae en televisión a banda de gaitas. A banda de gaitas de Toxos e Xestas de Barcelona, sí. Que ben, que ben, que ben, que ben. Bueno, pues aí está, ves? O mestre Chicho que nos estará mirando. Tiña que ver, sí. Bueno, querido Marco Foxo, parabéns, novo traballo. Parabéns porque aí está o seu novo traballo. Romances novos e vellos. Son romances de onde? De onde? Novos e vellos xa sabemos. Son todos galegos, desde o século XII, unha recopilación hasta os do século XX. Que ben, que ben. Mañá xuntanza de gaiteiros en Monterrey de novo, non? Mañá a tarde a xuntanza internacional, máis de 30 anos facendo a xuntanza internacional con invitados de todo o mundo, gaiteiros e non só gaiteiros que se reunirán no Castelo de Monterrey en Berín, mañá a 6 da tarde. Bueno, internacionais que hoxe nos visitan xente de Alemania, xente de Alemania que hoxe... Lisa é unha que participou no... Moitísimas grazas por estar aquí. Bueno, mañá xo saben. Ali todos ao Castelo de Monterrey. Pero esta noite a disfrutar do novo disco de Marco Foxo. Moitísimas grazas por estar esta noite aquí. Veña, empezamos o luar. 15. Vamos alá. Aí está Marco Foxo recibindo os aplausos e conmemorando ese novo disco da súa trayectoria. O máis que se suma a súa carreira. Brillante. Bueno, e mañá xa saben, gran xuntanza de gaiteros en Monterrey. Bueno,